O Piado 21 contempla 1.435 vivendas en máis de 45.000 metros cadrados de espazos libres e verdes. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, presentaba hoxe o deseño para este ámbito. A Xunta investirá 13,5 millóns de euros no desenvolvemento e urbanización do ámbito, o que hai que sumar o investimento inducido por parte de promotores, cooperativistas e tamén da Xunta, que se estima en 250 millóns para a construcción das vivendas previstas, das que o 80% serán protexidas. Hoxe, despois do festivo de San Xosé, quero dicir que xa sai publicado no Diario Oficial de Galicia esta aprobación inicial deste proxecto, xa conta con toda a tramitación ambiental, xa foi aprobado polo Consello da Xunta o pasado luns, polo tanto, é o punto de inflexión que nos permitirá xa este mesmo ano aprobalo definitivamente para comenzar canto antes. A conselleira puxo en valor a aposta da Xunta en materia de vivenda en Ourense e puxo sobre a mesa a necesidade de contar con máis solo. Aquí sabedes que en Ourense estamos a construir un edificio de 4 bloques de 64 vivendas na zona de Cambio da Raya, por certo xa moi avanzado. Se todo segue así, seguramente remataremos xa o edificio este mesmo ano, estas 64 vivendas, pero non temos solo. De feito, ese edificio estamos a construir nun solo que tivemos que comprar a Sareb, porque a Sareb negou a cesión gratuita dese solo. Adquirimos o solo por 1 millón de euros, que nos permite agora estar construindo vivenda, pero non temos máis solo.